O delegado territorial da Xunta na Coruña, Ovidio Rodeiro, visitaba esta mañá unha das empresas beneficiarias desta liña de axudas que promove a Consellería do Mar. Trátase da firma sonense FIS S.A., que contou cunha subvención de máis de 30.000 euros para levar a cabo a optimización do seu proceso de envasado. Nos traballamos calamar, pulpo e despois pelágicos, cabala, sardiña, xurel, cabalón, todo isto. Un son para a congelación, o pelágico é única e exclusivamente para a congelación, e o pulpo e o calamar é para a elaboración. Nestes momentos dispoñemos de unhas 50 personas traballando, co cuales estamos ainda un pouquiño limitados, e gracias a estas axudas pois poderíamos ampliar nosos puestos de traballo. Me está comentando que, bueno, pois que ten moita demanda e incluso que podía meter máis personal, que traballa sobre 40 personas aquí, máis ou menos sobre 40 personas, e que incluso lle facía falta unhas 20 máis. Non podemos perder a oportunidade de poder seguir aumentando. E dinos que ten un problema de espacio, que non ten capacidade de ampliación. Entón, isto nos leva a que temos que apurar a xestión de cara a que o Parque Empresarial de Porto do Son sexa unha realidade canto antes, non? O delegado territorial da Xunta destacou que na comarca do Barbanza foron un total de 9 empresas as que cumpriron os requisitos e recibiron estas achegas, que ascenderon a máis de 645.000 euros. 3 en Ribeira, 2 en Boiro e unha en Muros, Outes, Porto do Son e Rianxo. É unha orden que está a disposición das empresas, 19 empresas participan na provincia da Coruña, 9 nesta comarca e, sobre todo, felicitar o bo traballo e o bo facer de empresas como a que visitamos hoxe, como FIS aquí no Concello de Porto do Son, porque nos axudan a fortalecer o tecido empresarial vinculado ao mar. Dende o ano 2016 estas axudas beneficiaron a preto de 130 PEMEs de transformación de produtos do mar, por un valor de máis de 30,7 millóns de euros.